Sacaron a circular, señor diputado do Partido Popular, da que vostedes deberían avergonzarse despois de dirixirse ao Goberno Central. O que fixo foi sacar unha circular onde establece que non se lle poderá aplicar o coeficiente reductor do 0,4 aos tripulantes de buques clasificados nas subclases palangueiro congelador, arrastreiro congelador. Iso foi o que fixo o Partido Popular en contestación ao magnífico traballo da Xunta de Galiza. E entonces vostede di aquí unha sarta de barbaridades. É que de verdade, que traigo aquí un discurso político, por suposto. Eu son unha política, son unha diputada, non son unha técnica. E o que lle pido é que este Parlamento lle pida ao Goberno Central que retire esa circular de xullo deste ano, posterior a ter aprobado a iniciativa do BNG e a iniciativa do Partido Popular, que se están burlando de todos os galegos e galegas e do Goberno o primeiro e de vostedes de segundo. Entón, que retiren esa circular. E segundo, pois que reunamos aquí ao sector, xa que parece que vostedes queren insistir en que hai un regulamento da Unión Europea que condiciona e que o propio comisario dixo que non tiña nada que ver, que traian aquí o sector diante de todos e que expliquen cal é o problema que teñen. E cal é a realidade que o PP non quere dar a cara diante dos mariñeiros aos que lle están roubando anos da súa xubilación. Esa é a realidade. O Partido Popular non quere dar a cara diante dos mariñeiros aos que lle están roubando anos de xubilación e que se plega e se baixa diante do que decide Madrid, que lle importa tres narices o que lle pasa aos mariñeiros de Galiza. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Así de dura. Así de dura, porque o que pide esta iniciativa é que se retire a circular de xullo e de setembro deste ano 2017, posterior ao acordo deste Parlamento, que non lle fan nin un pouco de caso ao Goberno. E o que decimos é, poñámonos todos xuntos, este Parlamento, o Goberno e o sector, todos xuntos, e plantémonos para que Madrid rectifique e non lle rouben os coeficientes redutores aos mariñeiros que están nas condicións penosas, tirados por aí polo mar, mentras, por exemplo, os do USM si os teñen, ou mentras os atuneiros si os teñen. Resulta que unos sí e outros non. E diante deso, o Partido Popular resulta que sumisión a Madrid e lle importa nada a situación dos mariñeiros que andan polos mares. Entonces, eu digo para que calquera que nos este escoitando non pense que dixo algunha verdade na intervención do Partido Popular. A iniciativa o que pide é retirada da circular. Digo claramente, retirada da circular e que esta comisión se reúna co sector e onde estean os grupos parlamentarios e o Goberno. Que pasa? O Partido Popular ten medo, non se atreve a dar a cara. Esa é a realidade. Non se atreve a dar a cara diante da xente que lle está roubando. Esa é a auténtica realidade. Moitas gracias, señora Prado. Procedemos entón á votación. Silencio, por favor. Silencio, por favor. En primeiro